O Pleno do Consorcio Provincial contra Incendios aproba a xestión directa dos parques de bombeiros comarcais da Coruña. Os 10 parques comarcais de bombeiros pasarán a ser xestionados de forma directa pola Administración Pública a partir de 2020. O Pleno do Consorcio Provincial contra Incendios da Coruña, integrado 50% pola Deputación e a Xunta de Galicia, aprobou hoxe a proposta do Goberno provincial para iniciar o proceso de cambio no modelo de xestión dos parques de bombeiros comarcais por un novo modelo no que medios e persoal dependerán directamente do Consorcio. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González, explicou que os informes xurídicos e económicos encargados polo Consorcio determinaron que a xestión directa é a fórmula máis sostible e eficiente, pois non só é viable dende o punto xurídico, senón que supón un aforro económico de 503.000 euros anuais con respecto ao sistema actual. Afirmou así mesmo que cando chegaron ao goberno da Deputación entendían que o servizo de extinción de incendios como a sanidade ou a educación deben ser prestados dentro do ámbito público de forma directa. Quixeron facelo de forma seria, sen comprometer a viabilidade económica e xurídica, afirmou González Formoso, que sostivo que unha vez emitidos os informes correspondentes elaborados por especialistas en Dereito Administrativo e Dereito de Traballo da USC, servizos de intervención da Deputación e o propio Consorcio, demóstrase que a súa vontade política e a súa viabilidade xurídica e económica estaban perfectamente conexionadas, polo que decidiron apostar por un modelo no que un servizo tan esencial como a extinción de incendios se preste dentro do ámbito público. Formoso lembrou que o acordo afecta a 10 parques comarcais de bombeiros: Carballo, Arteixo, Boiro, Arzúa, Ordes, Betanzos, As Pontes, Cee, Santa Comba e Ribeira, e a 178 traballadores que garante un servizo profesional de atención de emerxencias a 562.305 habitantes da provincia. Agradeceu aos bombeiros que soportaron con templanza a incertidume aos diferentes institucións e persoas implicadas nun proceso complexo. Pola súa banda, o director xeral de Emerxencias, Santiago Villanueva, destacou que a Xunta que participa nos consorcios provinciais das 4 provincias galegas facilitou o acordo, poñendo só como condicións que non supuxeron un incremento de costes, que se garantira a seguridade xurídica da plantilla e que o servizo mantivese ou mellorase os niveis de calidade. Pola súa banda, o portavoz da Mesa Intersindical de Bombeiros, Ángel Moldes, considerou que hoxe se deu un paso importante e abogou por un sistema integral de emerxencias público en Galicia.